permiso da actualidade e antes de ir co relato informativo deste luns, permítannos unha viaxe no tempo. Unha viaxe de 40 anos ata estes estudios de radio, eses nos que tal día como hoxe, o 24 de febreiro, pero de 1985, a Radio Galega comezaba a emitir. Bos días, Galicia. Coa interpretación do noso himno, acaban de empezar as probas técnicas de Radiotelevisión Galicia, a nosa radio. Moito cambiaron as cousas en 4 décadas, xa ven, a Radio Galega está hoxe de parabéns, fai nada menos que 40 anos. Aquel 24 de febreiro de 1985 comezaba as súas emisións en probas. Nacía unha emisora que conseguiu o fito de emitir as 24 horas do día ininterrompidamente en lingua galega. Ben, nós hoxe queremos festexalo con eles e facémolo achegándonos ata o corazón da Radio Galega. Sebi Martínez. Hola, sí, Carlos, pois é un día de moita emoción aquí na Radio Galega, un día no que lembramos a tantas e tantas persoas que fixeron posible este milagro nas ondas en galego coa vista posta na nosa terra. Imos facer un pequeno repaso desas 4 décadas de Radio Galega. Non naceu en San Marcos, foi en San Caetano. Alí soou a voz de Nicolás Camino o 24 de febreiro de 1985. Bos días, Galicia. Coa interpretación do noso himno, acaban de empezar as probas técnicas de Radiotelevisión Galicia, a nosa radio. Escoitar a voz propia recén xubilada 40 anos despois. Aí está o ruído. Claro, agora as redaccións son moi silenciosas. Toda esa tira despois había que ir a cortala e a ler. Moi boas tardes. O estado do presidente do Parlamento galego... Continuaba a evolución e acabaría continuando noutro lugar. 1991 era ano de mudanza. Este é un dos 5 estudios con que contan as novas instalacións da Radio Galega. Prácticamente todos os días. Se realmente a Radio Galega demostrou o valor que ten é esa emisión de 24 horas ao día conectado absolutamente co país. E nas catástrofes é cando se puxo de manifesto, non? A radio sempre soubo ir adaptándose. Cantas veces non escoitamos que a radio ia esmorecer coas novas tecnoloxías, cando saliu a tele. Alexa, pon Radio Galega. E o presente e o futuro presentan retos. Eu creo que o principal reto é seguir sendo a Radio Galega, non? Unha fiestra sonora para mirar o mundo desde Galicia e para entender tamén que Galicia é un mundo. Radio Galega, onde estás ti? E xa van alá 40 anos. E para celebrar unha data tan especial, o 40 aniversario da nosa radio, a Radio Galega preparou unha programación moi especial, tan especial como a propia data. A esencia e a razón de ser da radio e por iso hoxe o Galicia por diante quiso estar onda eles, a pé da rúa. Nin a intensa choiva foi quen de disuadir aquí con Novoa do seu propósito. Hai un día fantástico, detrás desta chuvia, detrás de cada gota hai un oínte, digamos que a metáfora que podemos buscar hoxe, pero bueno, moi felices, porque a fin de contas hoxe nos toca a responsabilidade e o compromiso de resumir 40 anos de radio, que é absolutamente imposible, pero facelo dun xeito testimonial, coa audiencia, con compañeiros, non como vistes, moi bonito e ao mesmo tempo moi emotivo. Moi emotivo porque hoxe polos micrófonos do programa pasaron as voces históricas, as primeiras que soaron a través das ondas da Radio Galega. Eu podo presumir de ser dos 12 primeiros. O mellor era que todo estaba por facer e entonces todo o que facíamos era a primeira vez. Tirábamos unhas 14 ou 15 horas diarias se facía falta para poñer en marcha un proxecto que era un proxecto de país. 40 anos de profesión deron para moito. Eles e moitos outros contaron a través dos micrófonos os grandes acontecementos da recente historia de Galicia. Por exemplo, o asesinato dos gardas civis no Banco de España, os atentados do Clangor, o Casón, o Prestige, en fin. E había que contala en galego cando a lingua aínda estaba sentando as bases da súa normalización. Eso para mí sí que foi unha verdadeira preocupación, ter que traballar en galego as 24 horas, sí. Eso foi para min o maior reto.
Pois neste día tan especial queremos terminar como comezamos, entrando de novo na casa da nosa irmá, da Radio Galega, que está festexando os seus primeiros 40 anos. E temos preparada unha sorpresa para este final, Sebi. E a música, como non, sempre foi un argumento de moito peso na traxectoria da nosa radio, e a música en galego ten moitos nomes e un deles acompañounos tantísimas veces aquí co seu talento e co seu cariño, Budiño. Lembren que o xoves 27 pola noite está na Sala Capitol en Santiago de Compostela acompañado de Guadi Galego de Vacase con Julián Hernández. Se poden, non o perdan. Ímolo escoitar un pouquiño. Parabéns polo 40 aniversario da Radio Galega, Viquiños.